Hai uns días tiña lugar a presentación oficial do Trail de Outes, a segunda proba do circuito Arousa Revolution Trail Series. A proba terá lugar este vindeiro domingo, 5 de marzo, con saída dende Pontenafonso ás 10:30 da mañá. Haberá dous percorridos, un longo de 21 km e outro máis curto de 15. O de 21 km con 1000 metros positivos, dentro da catalogación desa distancia estaría en un torno de dificultad media tirando a alta. O corto, para ter 15 km e ter 800 metros positivos, xa entraría dentro da dificultade alta. Se te fijas a proporción, outros son 4 ou 5 km máis e só son 200 metros positivos a maiores. O corto, pois, vais a facer un pouquiño máis duro. De feito, conto con que é o máis duro desa distancia dos tres que conforman o circuito, porque é o que máis desnivel leva. Outra das novidades, ademais das dúas distancias, a que se suma tamén unha andaina para aquelas persoas que queiran facer o percorrido, pero dun xeito non competitivo, será o cambio do trazado, que combinará zonas de mar con montaña. Pois hai un cambio de ubicación, decidimos dar promoción a outra zona preciosa do concello, como é a parroquia de Cando. Levaremos este trail dende o Freixo ata Cando, saindo e chegando na preciosa vila de Pontenafonso. Subirán ata Pedra Serpal e terán unhas preciosas vistas de toda a ría, non? Desde a desembocadura do Tambre hasta a finalización da ría de Muros e Noia. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de probas, que ademais do fomento da actividade deportiva, axuda tamén a promocionar turísticamente o municipio. Esta é unha forma de, como dicía, de promocionar o deporte e ao mesmo tempo é unha promoción turística tamén, porque achéganse moitos deportistas que son de fora e coñecen Outes dun xeito diferente, non? Coñecen paisaxes idílicas que se non fose por esta proba deportiva, pois prácticamente pasarían desapercibidas. A organización da proba confía en reunir a máis de 200 corredores. Para máis información, os interesados poden consultar a web www.trailseries.ran ou www.arousa.com.